A ver, contéstache. Trae. Pois unha vaca come máis ou menos 10 kilos de pienso, creo que vai ser moito, un pouco de mezcla, erva seca, psilo, e Papá sabe máis millor. creo que nada máis. Sabe máis millor o meu papá. Eso seguro. E tamén erva. Non, e tamén como erva. Erva xa dixen, erva seca. A quen lle toca agora? E tamén erva da Serven dos Campos, tamén. Tamén Claro, quero pero ese xa é comer. silo. Que me toca. Me toca. Despois iba non sei que. Estás sudando. Me toca a mí. Sí, mamá. Pois vai a túa pregunta, Marta, veña. Non me... Non sei. Que pon aí? ¿Cuántas va? Vale, pois veña. Cuántas vacas tienes? 110. Guau! Nós temos ainda máis. Eso que son moitas ou son poucas, Marta? Moitas. Son moitísimas. Moi ben. A quen lle toca agora? Nós temos máis ainda. A Lucía, eu tenho 40 vacas. Entonces, por que tu madre non contestou, Nico? Non sei, non tiene. Porque non sabes as vacas que tenho. Quantos caballos? Eu sí, 40. É moi complicado. É hondo. Vale. O meu papá non é o meu papá é moitísimo. Porque pero ahora mismo estamos hablando de eso. É bla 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 bla. Ahora que me toca. A quen lle toca? Mírao aí, Lucía, por detrás. A quen lle toca? Sergio. Sergio, que te toca. ¿Cuál era tu pregunta? Cal era a túa pregunta, Sergio? Lucía, Como era a túa pregunta? Como é? Como é unha granxa? Un día na granxa. Pregúntalle ti. un día en la granja. Pois, A ver, dalle o micro para que conteste, senón non pode contestar. primeiro limpiamos onde dormen as vacas. Despois, ordeñamos. Eso xa o Despois ven sei eu. un carro a facernos a comida. Deixen a comida ali toda para as 24 horas. Vale? Pero quen te toca? Sí. A quen lle toca aí detrás? Si pot xura. Oye, Canto leite fai as vacas? Pois fai 20 litros. De cada ordeño 20 litros. Caramba! Eso canto é, María? Moito ou pouco? 40 litros ao día. É moito? É moita leite? E Nico non viene. Corobo. Pero que te toca a mí? Que lle toca agora? A quen lle toca? Tocalle a Eli, pero Eli non está. A ver, hai que Lucía, fastía de Eli. Que é esta? Camilo. ¿Cuántos? ¿Qué me trae por lo mismo? Pois a traballar na granja fai 6 anos. Iso é moi pouco, pero David leva moitos máis. Leva 20. Pero fai poucos. Fai 6. Fai 6 anos. Eso é moito ou é pouco, Lucía? Nico. Nico? Contesta. É moito ou é pouco? 6 anos. É regular. Regular. E agora quen lle toca? A Nico? Pois funciona con vacas e terneriños pequenos.
e recría, para ter para despois, para cando as vacas non vayan, A ver. ordeñar e vender o leite. E sabes como nós temos unha sala de remo. É moi importante coidar as vacas, Nico, para que funcione a granxa. Para poder ter carne, para matalas. Ti tes vacas na casa, Nicolás? E puxen unha vaca. Musiches unha vaca? É complicado ou é doado? É fácil? Fácil, porque un día collí unhas tenas e fixen así. Pregúntalle como ten que facer ela, como ten que facer Sandra. Pregúntalle, Nico. Pregúntalle como ten que facer Sandra, como fan para ordeñar as vacas. Como para enseñar as vacas. Nós xa temos moxereiras, xa non temos que facer o tiqui-tiqui. Nós xa se poñen e xa caen solas. Como xideiras, borges, asinos, tatiños, eses hormonas. Ti sabes como funciona, Alex? Sí, porque... Como funciona? Como funciona, Alex? Pois absorbendo yo. É como hai que colocalo, eu non sei que eu non teño na casa. E para que salen as vacas hai un conto para que non salgan disparadas. É que é un conto. Eu non sei o que é un conto. Como así, vai por o bueno, para que non vaya indo para diante. Hai uns tubos que levan a leite por donde pasa, mamá vai con un tubo e recolle para nosa casa. Con un cubo. É que lle dicimos, xa terminaron, Alex, xa terminaron as preguntas? A Sandra? Sí. Sí? Hai un... Alejandro, atende, que estou te falando eu. Alodia, ese conto hai que tirar por el e meter... vai indo e hai algún que cae por aí. Nada máis. Vale, e mira, xa terminaron as preguntas? Sí. Vale, pois ti queres de